A Comisión de Cultura reunida esta mañá aprobou por maioría o nomeamento das novas rúas da zona de Tafisa como Ernestina Otero, Dolores Trabado e Basquida García. Dende xullo de 2015 existe un acordo plenario para manter a galeguización e toponimia das novas rúas do concello, pero incorporando a feminización no Rueiro. Seguindo esta directriz, leváronse á comisión as propostas, extraídas do listado aprobado naquel acordo municipal que recollía 33 nomes. Pois temos todas esas mulleres recollidas nese acordo plenario e con todas as súas biografías perfectamente documentadas e todas as conexións das familias, que é importante a hora de facer nomeamento de rúas e de espazos públicos, que as familias tamén estén perfectamente localizadas e que, bueno, pues que estén en sintonía con esas decisións, non? A rúa principal levará o nome de Ernestina Otero Sestelo. Une Xosé Malvar ca futura conexión de Monteporreiro polos Campos, onde no futuro se construirá a Facultade de Belas Artes. Supostamente se construirá o edificio das Artes, polo menos así está dotado o equipamento para a universidade, polo tanto se entendeu na comisión que esa era unha boa forma de homenaxear a unha persona moi representativa para a universidade, que é Ernestina Otero Sestelo. Outras rúas serán Dolores Trabado, a primeira muller taxista do Estado, e Basquida García, unha menciñeira queimada nos séculos escuros. Pois eu creo que era un bo momento para facerlle unha homenaxe tamén a ese sector obreiro, traballador, para que tuvera tamén o seu recoñecemento no Rueiro. Quedaría por nomear unha cuarta rúa no polígono de Tafisa. O que si se lle deu nome tamén na comisión de hoxe foi o xardín situado diante da Xunta de Galicia, que se chamará María Viñals. As propostas aceptadas en comisión serán levadas a pleno para a súa aprobación definitiva. A intención da Concellería de Cultura é organizar unha homenaxe pública da corporación a estas mulleres no mes de marzo. Carmen Fouces destacou que con estes nomes se consolida a presenza das mulleres no espazo público, vetado para elas históricamente.